Aunque parece que vamos a falar de literatura, vamos a falar de amistade, porque mañá en Paradela celebrase verdadeiramente un acto de amistade. No Concello de Paradela mañán reencóntrase verdadeiramente coa terra Manuel Rodríguez López. Manuel Rodríguez López publicou hai tempo un libro titulado Reencontro coa aldea. Mañá reencóntrase, e eu estou seguro que Manuel Rodríguez López desde mañá verdadeiramente descansa en paz, porque descansará en Paradela. Manuel Rodríguez López foi un home que naceu ano 34 en Paradela, que estuvo uns cantos anos, moi poucos, logo emigrou cos seus pais a Barcelona, estudiou no seminario, tuvo unha formación solidísima, cultural e humana, foi obreiro e traballador especializado, e foi un gran home de letras, e foi un home que traballou pola cultura galega en Barcelona. En fin, hoxe, fai varios anos morreu Manuel Rodríguez López, enterrouse no Páramo, pero mañá volve a Paradela. Acompáñannos Irene López Gómez. Boas noites. Irene López Gómez é a viúva de Manuel Rodríguez López. Santiago Rodríguez López, boas noites. Boas noites. Santiago é o fillo máis novo de Manuel Rodríguez López. E José Manuel Mato Díaz, boas noites. Boas noites. José Manuel Mato Díaz é o alcalde de Paradela. Como isto non se ve en Paradela, eu poido decir que se eu vivira en Paradela votaría porque este home estuvera na alcaldía, porque verdadeiramente é digno de suliñar que un concello como Paradela teña a partir de mañán un panteón de fillos ilustres. Como xurdiu esa idea? Ben, pois esta idea xurdiu un pouco por reconhecimento da valía do noso fillo ilustre Manuel Rodríguez. Fai xa 5 anos, co seu pasamento, pois o Concello de Paradela viu que tiña que facer algo por persoa tan ilustre para que isto perdurara na memoria dos xóvenes e das novas generacións que podan xurxir en Paradela. Como ti ben dicías, Paradela é un concello humilde, pero dentro da súa humildade predomina a xente de ben e a xente agradecida. É algo que se honran os homes de Paradela. Daí que se chegará a cadar este panteón para persoas ilustres que estrenará, por decirlo de alguna maneira, o noso fillo predilecto Manuel Rodríguez. Cando Manolo vivía, porque ese era o seu nome dos os amigos, Manuel Rodríguez López era o home de Galicia en Barcelona, pero Manolo, todo o mundo sabía quen era. Irene, como era Manolo? Pois era un bon marido, un bon pai, unha boa persona, unha persona que amaba moito a Galicia. Despois de emigrar moi novo, 6 anos, sentía moito Galicia. Santi, como era Manolo Rodríguez López como pai? Pois unha persona moi sensible, o que dixo a miña mãe, un bo pai, unha persona que soubo educar os seus fillos en Cataluña sempre tendo na súa mente a idea de Galicia. Unha persoa que guardamos non só a familia, o noso recordo, senón todos os que estamos aquí, todos os amigos, que é unha ledicia ver como despois de tanto tempo aínda hai persoas que sinten esos sentimentos hacia él. É que verdadeiramente Manolo pues, pasará a historia da literatura galega como, eu creo que foi Ferrín quen dixo que era o mellor poeta obreiro que houbo en Galicia neste século, pero pasará a historia sobre todo como un bo home. Irene, tuvestes 2 fillos, tuvestes tamén, creo que son 8 libros. Eu creo que se pode englobar desa maneira. Eran fillos tamén. Sí. 5 anos despois, como sigue vivo Manolo? Pois cada día máis me recordo del, o sinto máis. Poderíamos, Santi, resumir en brevísimas palabras cada unha destas obras, poemas populares galegos. A serie de poesía do meu pai casi reflexa un pouco a súa vida, non? O primeiro libro, Poemas Populares Galego, reflexa a ilusión do poeta que empeza. O primeiro poema o fixo cando tiña 17 anos, canta a paisaxe, a beleza. Saudade no Bulleiro, o segundo deles, tamén sigue un pouco nesa liña, pero xa se deixa ver un pouco o impacto da inmigración nos seus sentimentos, que alcanza o punto álxido en Soldada Mínima, que é casi un libro casi de protesta, un libro no que protesta ante as injusticias da sociedade. Falta nesta serie de libros de poesía
o derradeiro libro do meu pai, Onte hoxe vivencial. Está a sair? Sí, está a sair agora en Edicións do Castro. Neste libro recóllese o retorno do meu pai a Galicia. Recóllese en toda a súa intensidade, a emoción de volver a Galicia. Temos aquí Galegos en Cataluña. Hai dous tomos, Galegos en Cataluña 1 e 2, e é que el foi verdadeiramente o cronista oficial de Galicia en Cataluña. Realmente foi así, sempre estaba en todos os actos nos que se falaba algo de galego, nos que os galegos se recordaban de Galicia, sempre mantivo a ilusión por guardar todas estas crónicas. Estos libros son o resumen destas crónicas. Viaxes con Ángel Fole. Este libro tamén reflexa a ilusión do reencontro ca aldea. Todos os braus, cando viñamos a Galicia, sempre viaxaba con Ángel Fole, gran conocedor da súa terra, de Galicia, e eso, sobre todo o sentimento do retorno. Atlántida, o máis recente, adrede paso a él, Atlántica, que acaba de publicar a Xunta de Galicia. Saiu si hai pouco tempo. Desde aquí quero expresar as gracias á Xunta de Galicia por a publicación deste libro. Este é o homenaxe do meu pai cara a Cataluña, a terra que o acolleu, terra agradecida que o mantivo e o educou desde os 6 anos. E deixei adrede po final, Reencontro coa aldea. Reencontro coa aldea é o libro de homenaxe por excelencia a Paradela, a terra que sempre amou e que queda eternizado neste libro. Eu non sei se é pasarme, Irene, facer un día entrañable como hoxe, facer esta pregunta: que sentirá Manolo Rodríguez sabendo que volve a Paradela? Pues, estará moi contento. Quero que él deseaba volver a Paradela. Señor alcalde de Paradela, que vai pasar mañá? Ben, pois mañá é un día de ledicia en Paradela, porque recobra a un fillo ilustre, e un fillo que viviu na emigración, pero podemos dicir que os de Paradela non nos sentimos lexos da nosa terra, posto que ele era o vínculo que había, además Galicia, ademais, desde Barcelona, ca súa terra nai, con Galicia. Foi ali o noso facho que desde ali nos estaba orientando, incluso cada verão, no seu mes que viña de vacacións, eran postentos os proxectos, as ideas que traía, o que el coñecía de Cataluña, nos dicía por onde podíamos de entrar. E mañá Paradela recobra esa felicidade de dicir, hoxe xa temos o fillo emigrante xa para sempre con nós. Ese panteón de fillos ilustres de Paradela, para quen está destinado no futuro? É dicir, porque queda aberto, non se pecha con Manuel. Sí, Manuel, este panteón que iniciamos con Manuel, compre el o orixen deste panteón. É un mérito del dos ciudadanos de Paradela que a este fillo ilustre yo reconocen. Yo quedar aberto queda para personas que se acerquen á valía, que será moi difícil acercarse á valía desta persoa que, como ben dicíamos, era un home de ben, era un excelentísimo señor, como ti titulaches, con motivo do seu pasamento, e outros poetas tamén de alguna maneira o resaltaron. Quere dicir que ese panteón vai a recoller ali aquelas persoas que imiten e que cheguen en algún certo modo a grado de boa persona que era este. Verdadeiramente o Concello de Paradela tense distinguido xa no recoñecemento da figura de Manuel Rodríguez, porque outras accións houbo previamente tamén hacia él. Sí, desde que Manuel retornou a Galicia, aquí a capitalidade a Lugo, estuvo permanente en contacto con Paradela, en especial comigo. Eu teño que dicir que non me dá vergoña ninguna que un ciudadano que residía en Cataluña, un ciudadano de Paradela, me enseñou a min o meu concello. Cando eu accedí en alcaldía aos 23 anos, todos os graus tiñamos aquela semaniña de conversas e os viaxes polo concello. Entón, quere dicir isto que Manuel nos acerca dunha maneira á realidade da nosa terra. Eso, o concello, a corporación e o pueblo unido veo demandando que se lle reconoceran esos méritos. Con motivo do seu pasamento, pois xa se fixo unha certa reconocimiento público co nombramiento de fillo predilecto e logo deuselle o seu nome a Casa da Cultura. Casa da Cultura que desde que colleu este nombre podemos dicir que colleu un ímpeto de traballo, un ímpeto de progreso. Ali temos hoxe a Asociación Cultural, ali temos a Asociación Cultural O Barrido, ali temos hoxe a Escola Banda de Música, ali temos outra serie de actividades que podemos dicir que co facho de Manuel se están desenrolando, pero
aciadamente hacia adiante e moi ben. Manuel Rodríguez López deixou un importantes traballos soltos feitos sobre Paradela. Algún día seguro que verán a luz, verdad? Sí, desde a corporación xa se tomaron outras medidas para que a figura de Manuel Rodríguez perdure no tempo. Manuel Rodríguez Oreste, digo de Oreste porque hai alguén que pode interpretarlo como pseudónimo, non, é o seu nome de pila. Na etimoloxía deste nombre significa monte, montaña, Oreste, ben dai, e queremos que ese nombre faga fe en Paradela tamén da forza que este home reflexaba e radiaba hacia os demais. Normalmente Santiago Rodríguez López, o fillo máis novo, é o que actúa como portavoz da familia, pola súa formación, pola súa dedicación ao pai, pola súa reverencia pola figura do pai. E entón, como portavoz da familia, como vedes o acto de mañá? É un acto fondamente emotivo que nos enche de ledicia. Aquí quero agradecer públicamente tanto a toda a corporación de Paradela como a persona do seu alcalde, Xosé Manuel Mato, todas as persoas que fan posible que se faga este homenaxe, entre elas o gran amigo Xulio Xid. Quero agradecer públicamente que se manteña vivo o seu recordo, porque eu coido que é o máis importante. Deste xeito o meu pai vence a morte, por decirlo de alguna forma, porque o seu recordo, os seus libros, a súa obra perdura sempre, esperemos que durante moito tempo. Gracias aos tres por estar aquí. Eu quixera rematar con palabras de Manuel Rodríguez. Gracias aos tres, digo. Irene, gracias por estar. Santiago, gracias por estar. José Manuel, gracias por estar e por esa acción en favor de Manolo. E remato cun anaco dun poema de Manuel Rodríguez que alá polo ano 78, fai 16 anos, lle dedicou precisamente ao seu fillo máis novo, a Santiago. Di así: nos brazos dunha mai o meniño riseiro é poesía, nos parques e xardís cheos de barullos e galear de nenos existe poesía, no fogar e na escola, nos camiños e rúas onde se encontra un neno sentiredes o celme da poesía, cando lles bican e mesmo cando choran os seus sentimentos son tan verdadeiros que deitan poesía, sen picariños do amor as fontes cegarían e a poesía morrería. Vai por Manuel Rodríguez López.